O xeito que se tecía, que se carpetaba, que se fiaba, que se palillaba, pois tamén se remendaban cousas da vida, se contaban dificultades, se ría, se cantaba, é dicir, que era unha forma tamén de tecer comunidade, non? Ao mesmo tempo que vamos a crear algo, tecer algo, construir algo, pois que tamén, pois que nos coidemos, que nos escoitemos, que nos podamos expresar. Os camións da cátedra ambulante da sección feminina da Falange Española nese ano chegan a menos. É a parte. Chegaban ao rural e que tenían instruir. E aprendían ali cousas como, por exemplo, cuidado dos fillos. Educación para un corpo decente moi importante para a sección feminina. E logo, higiene feminina. Champú que ten erva. Ai, o champú con erva. Como me pon a erva do champú con erva. Ai, champú. Pero podes rir, porque iso é o que nos venden e o que nos ensinan. Porque non é que esteas gorda, é que és gorda. Por ter pecas, por levar gafas, por... a todas nos traumatizaron, a todas as persoas. Pra que o mundo contento, non sei de que modo viva, non sei de que modo viva, válgame vuestros señores, se canto chamame tola, sería moito pior. Sabes perfectamente que todo isto que che conto, ainda que fose mentira, é verdade. E iso é importante, a mensaxe que mandan elas, e sobre todo cando traballamos en colectivo, entre todas. Eu botei un poquinho de Sansón e blindamos. Aquelas mulleres tan diferentes, pero cada unha coa súa verdade. E agora marcho, que teño!